son as 6:31 da tarde, estamos a luns de A Voltas co Prato, cociña en directo na Televisión de Galicia como todos os días, hoxe, mañá, pasado, xoves, o venres, todos os días aquí cociñando en directo, que por certo, tedes redes sociais, xa sabedes o que tedes que facer, @voltascoprato e están penduradas todas as receitas que enviades vos, porque os cociñeiros xa os poñemos nós, que pasen por favor Xulio e Begoña, un aplauso para eles. Aí, aí. Espera, que traedes aí? Por que tedes chapas? Por que tedes chapas e eu non? Haber estudiado, cañotas. Pero que pasa aquí? Por que eles teñen chapas e eu non? Pois non somos a élite por estudiar. Pero están chulísimas, mira, a túa pon. Aparte, ten unha grande que pon a voltas co prato e despois estás a de arriba que pon a cabra tira ao monte, que é moi teu. É moi meu, sí. É moi teu, sí. Pola rima. E a de Begoña que pon? A túa pon galiña vella fai bo caldo. Vaiche ben esa a ti tamén, No, a ti vache mellor. Sí, a mí tamén. Pero para mí non hai. Non, hai pa convidadas, ó, despois. Pero por qué? Pois Sí, a min chivaron ahora por aquí. Os convidados van ter chapa de presentador, non? No, ti tes un micrófono. Bueno, pois é así, é así. Que Traballar lle vou máis. facer? Mira, xa que estamos falando da convidada, e para que eles non se metan máis conmigo, imos ver que nos propón Rocío de Monfero. Hola, chamome Rocío, son de Monfero e vamos facer un pastel de café. Primeiro metemos a xelatina a ablandar en auga. Poñemos nun cazo un pouco de nata, xelatina, café e o queixo. E remexemos para que se desfaga todo. Por outro lado, montamos a nata co azucre e remexemos e engadímolo. E por outro lado, botamos todo nun molde humedecido con aceite e vai para a nevera hasta o día seguinte. Está riquísimo! Como era a canción de Juan Luis Guerra? Ojalá que llevaba café. Non era así? Sí. Era máis ou menos así, eu cantar non sei moito, pero bueno, era así máis ou menos. Café! O ademais, eu creo que moi venerado, café en todo o mundo, non só en Galicia, en todo o mundo. Sí. Ela propón un pastel de café. Sí. Espera, pola cara dos dous creo que non lle van facer caso. Sí. No. No. Non vamos a facer o pastel, pero vamos a facer algo moi rico. Vale, e que vai facer Pois eu, Begoña? xa que hai café, vou facer un tiramisú. Un pouco Bueno, diferente, pero tiramisú. moi ben. Moi habitual en todas as cartas de todos os restaurantes do mundo mundial. Este é especial de Ríos. Especial Ríos? Sí. Tiramisú de Ríos. Sí, podes chamar así, É con Ribeiro, é con Ribeiro. Bo, ti que vas facer, querido? Pois eu vou facer unha especie de pastel tamén. Ajá. Que este ten orixen árabe. Ah. Chámase baclava, é un pasteliño moi crujiente e moi doce. Está moi rico, e vamos meter un poquinho de café con frutos secos. Baclava pastel árabe de Silleda. No, de ordes. De orden. Bueno, pois, señoras e señores, queden con nós porque imos cociñar con café. No voltas co prato, quedamos con Begoña. Veña, dalle, Bego. Vamos allá. Como empezamos un tiramisú? Porque isto está ben para aprender, porque o tiramisú sí que é un pastel que moitas veces fai a xente na casa. Pois mira, vamos a utilizar, temos aquí, 2 cafeciños. 2 cafeciños. No, eso non é café. Isto é licor café, por iso é de Ríos. Vale. Mira, tú sabes que leva bizcoitos de soletilla, verdad? Vale, os biscoitos estes pequeniños. Exacto. Non? Os bizcoitos estes pequeniños, que son así un pouquiño duriños, que se usan moito... Nas matanzas nós poñémolo sempre. Pero Sabes que cuál podes é? comprar no Que é súper. alargado, así, que se come con chocolate. Pero que podes comprar no súper. Podes comprar no súper, pero hoxe vámonos a aprender a facer. Un pouco de licor café, que lle vai ben. Está dicindo... Acaba de mirar para ti o público. Vendo como bota el licor café, dixeron «Ño! Mira, Ño!» ten 2 cafés expresos largos e 2 chupitos de licor café. 2 chupitos xenerosos, 2, 3. Ou 3. Ou 3. Hai que ser generosos. Vale. Vamos a facer, aparte de facer o café para mollar a soletilla, o que vamos a facer tamén é un gelé. Claro, os biscoitos de soleta habituais valos facer ti? Sí. Non son dos mercados? Non son dos mercados. Vale, mira, guai. Mira que sinxelo, xa verás. A ver... 3 ovos. Isto é interesante porque normalmente estamos acostumados a compralos. Pero mira, 3 ovos. É por levar a mesma cantidad de azúcar que de fariña. Hai veces que, home, se queres baixarlle un poquinho de azúcar, podes baixar hasta 75 gramos. Deixa que ferva que ten que infusionar un poquinho. Begoña hoxe vai a velocidade Ríos, No. Si, vas na llama, Hai que fazer... No, pero bueno, teño que infusionar a cousa, que depois tamén que hai no que retirar un pouco hasta que lle meta a xelatina. E agora... Vale. E agora que? Vamos botarlle o azúcar de golpe
Que leva a mesma cantidad de azúcar? 90 gramos. 3 ovos, 90 gramos. Vale. Vale, e agora a bater. Se non o botas todo por fora, mellor. É que este cacharro Tamén. non é moi bo. Non é moi bo, que? O bol, aí, Bol. xa está, xa Ah, está. vale. A culpa é do bol, non de que ela ande... 3 ovos, 90 gramos de fariña, 90 gramos de azúcar, E 3 ovos. 3 ovos e uns 7 gramos de impulsor, Vale. de levadura química. De levadura Vale. química. 90, 7 gramos de levadura e 3 ovos, máis ou E menos. ten que poñerse blanco o ovo para empezar a botar a fariña, que ya botaremos tamizada co impulsor. Mira, vamos botar xa o impulsor na fariña, aí. Pois, por certo, a xente que está na casa que nos chame 664-483419, o teléfono da Voltas co Prato, e contádenos se facedes vos os biscoitos de soleta ou se os mercades, porque o normal é mercado. O mellor hai xente na casa que os fai, pois chamade por favor ao Voltas co Prato e recordade que... Fanse nunha patada. Fanse nunha patada. Rapidísimo. Recordade que como todos os días repartimos 50 euros dunha vez, 50 do outro, incluso hoxe con a nosa amiga Begoña Mediamán, que xa non é tan Mediamán. Xa só me queda un dedo. Xa tes un dedo Xa ben. só me falta un dedo por recuperar. Bueno, vai ben, vai ben. Mira, vou botar de auga templadiña a xelatina. Tomates café, tío, xo. Sí, 2. É que vas, No. falas rápido, andas na llama, sí. Vas, Tú non mañá. tomaches nada, eh? No. Estás tranquilo. Eu estou ben hoxe. Pois é, sí, voulle dando hasta que Vale. ten que poñerse... Branco, non? Claro, Vale, esta é a masa dos biscoitos de soleta. facilísima de facer. Cando teñas feito, dices, mentre tanto vou Feito. con Vale, veña, vamos con Xulio Mato. Xulio, Hola. que tal? Pois ben, Que tal a mira, fin de... moi ben, non tan ben como a ti, que te veche festa na casa. Claro, tú de festa, Bueno, entendes? mira, eu fixen xa o recheo do meu pastel, vale? Que ese recheo que leva? Isto é un compendio así de froitos secos, Ah, vale, leva un poquinho de mel e un poquinho de leite. E simplemente triturei e despois piquei uns poquinhos a cocoitelo. pero non lle botaches nada máis, simplemente o trituraches. Non leva Simplemente o nin triturei. pan, nin nada, nada. Nada. vale. É a propia fariña que fan os froitos que secos, guai. vale? Este é unha sobremesa, é un pastel que destaca, por qué? Polo mel, polas esencias que llevamos botar e polos froitos secos. O sea, ti colles 200 gramos De froitos secos, do máis que ou menos. queires, non? Sí, do que queiras, noces, abelás, amendoas, o que queiras. Eu mesturei un poquinho, había un poquinho de todo. E despois teño tamén aquí outros poucos para decorar despois, que hai noces, hai pistachos, Buah, encantan hai os abelás pistachos, tamén. Pois mira para eles, Mira pero pa aí. non se tocan. Vale. Este depende do gusto de cada un. E Non botei podo tamén comelos. un poquinho de café porque é o tema de hoxe. Non podo comelos. Non podes comelos? Non me deixes. No, hoxe non. Vale. No, pensei que non che deixaba o médico. Ah, no, médico si yo. Bueno, e aquí teño que é? pasta filo, vale? Que está aí en todos os supermercados. É moi finiña, é moi delicada, entón hai que ter moito cuidado para que non nos rompa. Eu creo que da pasta filo xa falamos algún día no programa. Evidentemente podedela facer se queredes na casa, pero é unha pasta moi delicada, é non? moi É moi delicada, difícil de facer. é moi complicada. Porque de facer. fixadevos que é como un Claro, folio. e rompe moi fácil. Rompe moi sí. fácil. Entón, mira, o importante agora, temos aquí manteiga clarificada, vale? Está vendese xa así no supermercado, vale? Vale. Entón vamos a untar toda. Isto non é un postre para mirar a dieta, Vale, é un postre para disfrutar. Como a maioría das cousas que fai Xuli neste programa, é un postre disfrutón. Disfrutón. Este, vale, non é un postre para... Eso. Non lle miredes as calorías. Non é para mirar as calorías, Non. pero non é unha sobremesa para todos os días tampouco, Vale, porque non vale, é... Vale, pois entón, la mira, xa lle rompeu, ves? É que, ese é o non, ves, é que é moi delicada. É que ese é o problema, Entón, que pero rompe. non pasa nada porque ca propia manteiga vamos a utilizar para pegala. Mira, e agora doblo, Ajá. e así xa tería dúas capas. Vale. E volvo a pintar esta capa. Entón eu teño que pintar bastante, Tomastes moito café os dous que está de espacio No, na llama, porque hai bastante chollo. Necesitas tempo. Sí. Hai bastante tempo. Tens que traballar. Non estás afeito, por eso non tes chapa. Ves con ganas de gañar, entón, hoxe. Home, claro, eu sempre traigo ganas de gañar, pero... Bueno, creo que chegou o momento de chamar a convidada de hoxe a ver se está máis tranquila que os cociñeiros. Que pase, por favor, Rocío de Monfer. Un aplauso para ela. Hola, Rocío. Hola, boa. Bueno, onde? Chamate ti, onde queires. Onde queires. Ponte aquí ao meu lado. Moi Bueno, boas. ves a terra do grelo. Do grelo, do boísimo Do bo grelo grelo. de Monfero, Sí, señor, que este ano tuvo moitísima xente. Ai, sí? Sí. Pois mira que eu tiña entendido que este ano non fora un bo ano do grelo. Ah, como que no? Foi moi bo. Non fuche, porque non fuche, pero... Ah, ti dis na estuvo- festa. Claro, Ah, na festa vale, do que a grelo. festa estuvo Sí. cotizadísima, non? Cotizadísima, Mais ou a menos verdade como o que queixo de Arzúa. moito máis, moito máis. Digo eu, Rocío, Sí. te trouxeches unha receita de café Sí. e imos ver que proponen os cociñeiros porque non che fixeron caso. Ningún. Ningún. Bueno, un pouco sí, un pouco sí. Vamos ver o de Begoña, vente, vamos ver o de Begoña a ver Vamos que a ver o de Begoña falla. logo.
Bego, contalle. Bueno, estou facendo os bizcoitos de soletilla, os bizcoitos eses alargados. Os que van abaixo do tiramisú, Vou facer un sabes? tiramisú. Un tiramisú con un pouquiño de licor café, Moi ben. que lle queda genial. Se che digo, se queda genial. Home, O licor café, home, que de maravilla. Con Aquí calquera teño os cousa. 90 gramos de... Bueno, isto leva 3 ovos, 90 gramos de azúcar, 90 gramos de fariña e uns 7 gramos de impulsor, de levadura. Mólame que lle chame impulsor. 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 Porque impulsa. Sí, dalle Dalle caña. Mira, vou dicir como fago para que non se me baixe. Ah. Así. Toma, pega. A ver, Vale, entón agarro o peneiro. Teño que ir golpeando. Vouche golpeando. Sí, Vaya, fai así, algo. toquiños a Entón vamos toquiños. dando así toquiños a toquiños e vámoslo envolvendo para que non se nos baixe. Así. Vale, recordamos a xente, xa o dixemos antes, é que estes biscoitos de soleta que está facendo Begoña, podémolos mercar. Non fai falta facelos, No. pero sempre che van quedar máis ricos. Pero da se os casa fas. sempre está máis rico. Claro. Se os faz sempre están máis ricos. Dalle Queres máis? cañotas, dalle. Máis para Dalle. rapaza. No, e aparte que parece que ule bastante ben, Chira moi ben. Eu sei, eu Está quieto, que che tiro por fora, non me Ese é o movo. licor Eso café. é impulso, non? É o impulsor que leva. Aí está. No, é o café con licor café que estou infusionando aí. Ai, Mais. amiga, Sí, toda. Ten que ir toda. Mima. Vale, Claro. vale. xa se che cansa má Ti ou ti que? sabes peneirar? Eu, bueno... Dalle, peneirar. Peneirar, que eu sempre me eu toca puesto, a mí eu puesto peneirar. non son Pois nada. a mí tamén moito má, Ves, pero ela dalle mellor que a mí. Dalle É que caña, eu Rocío, son dalle moito de darlle caña. má, Ai, Son moito de darlle cama Sí, sí. un poquinho máis. dalle caña, mira. Así. Mira. Aí va, xa se canta, vela. É que ela é así. mover así por Ela é todos así, lados. ese é o xenio de Ríos. Aí vai, xa Bueno, está. pero no ferro tamén temos xenio, O sea, ela mira. No, pero ela que... Dalle ben, dalle ben. Custalle máis, o que pasa que a min deixoume aí o... Nada. Arraspa xa. Ao final. Que lle dou aquí lle dou, Xa está, xa está. Vamos deixar a Begoña traballar, vamos Begoña, ver. Xa onde está. che poño Deixa isto? isto, moitas gracias. Vamos deixar a Begoña traballar, vente, vamos con Xulio. Veña, con forza. Ponte aquí. Vamos a ver. A ver, Xulio, Rocío. contalle. Xulio, contame. eu non teño licor café. Pois moi mal, moi Empezo mal, regular, moi verdad? mal, pero xa ven que tiñas aí un pouquiño Bueno, de... que teño aí uns froitos mel, secos. froitos secos. Mira, isto é unha Hai que pasta fijarse filo todo, hai que fijarse Sí, hai todo. que fixarse. que estou Porque se non pintando. despois queixas e di, no, que vides en contra miño, Pero- vides en contra miño. que claro, Aí está. despois. Ves como te conoce? Pero É que xa te conoce, xa sabe. Podes ir con Begoña, xa eu sabe aquí estou, de que pau ben. coxeas. No, hai que vigilar un pouco tamén de Bueno, preto. A ver, mira, contanos. estou poñendo capa a capa A pasta Moi ben. filo. a pasta filo, porque despois vai quedar como un hoxaldre moi crujiente, sabes? Cada que capa rico, sí. vai axudar a cocer esta grasa. Vale, vale, Entón vale. agora xa utilicei prácticamente a mitad da pasta, entón agora vamos meter o recheo que xa temos aquí. Recordamos que a pasta pasácheslle por riba a manteiga clarificada, Eso, Para a sí, xente sí, que non está vendo, pasoulle por riba a É manteiga. moi importante capa por capa, vale? Vale. E aí Entón, leva agora, esa pasta que aquí leva leva esta froitos pasta que leva secos. froitos secos, café, un poquinho de leite e mel. Moi boa idea, Mel. E mel. Xa me estou fijando, é moi boa É idea. boa Isto é idea. super Sí. sinxelo, e claro, como é unha sobremesa de orixe árabe, pois lóxicamente non pode levar alcohol. Claro. Que lle queremos meter no sitio do De café que lle alcohol. puxemos algo de alcohol, porque nos gusta, porque Porque lle dá nos un gusta. toque. Pois podemos lle botar Porque Xulio di porque nos gusta é sorrir. É que é Claro. verdad. Ela é No, así, porque, sí. porque Entón, porque lle dá un toque. oín que baixou bastante o nivel dos bares en Arzúa, non? No, De alcohol. No, quedaron baleiros, supoño. Bueno, Xulio, sabes que pasa? Temos un problema. Claro. É que Begoña reclama a nosa atención. É que Begoña Sí, é reclama como un a neno nosa pequeno. atención porque vai facer os biscoitos, é así. Bueno, normal. Ela é así. É o que hai. Podía abrir o Vamos mercado, preguntar como fixen antes eu. de nada a Rocío quen pensa que pode gañar o programa sin probar nada. A min gustame moito o cheiro de... Do que está facendo Do Begoña. que está facendo Begoña, pero gustame moito a innovación que ten Xulio. Xulio. Pero non te quedas con ningún de momento. É que este falta o licor de café. Ah, amiga. Pero poñe un chupito despois para degustación. Para acompañar. Poñe. Garantizado. Bueno, Garantizado. Rocío, pois despois dirásnos, pero agora tens Vale. que ir á zona de sufridores a sentarte. Vou sufrir, É vale. así. Pois Un vou aplauso sufrir. para Rocío de Monfero que está connosco no Voltas co Prato. Vamos xunta a Begoña que está facendo biscoito. Vamos xunta a Begoña. Begoña, Aí a ver vai. esos biscoitos. Mira, Ala. E así é como, quer decir, mira. cando se fan tradicionalmente fanse así. Sí, claro. Ah. Que guai. Mira que bonitos quedan. Ves? E vedes Quedan canto moi tardei? chulos. Nada. Nada, Que chulos. así. E só eses. Agora sí, xa nos chegan. Che. Sí. Podes botar azúcar moído, pero neste caso non lle vou botar nada. Pero É que de sí. feito eu creo que os que compras Levan levan como azúcar levan por riba, azúcar moído. verdad? Sí, pero neste caso, como é para facer o tiramisú, non lle vou engadir. Agora que necesitas? Necesito ir ao forno. Ao forno? Sí, Canto tempo? uns 10 minutos a 180 grados. Veña, vamos ao forno con Begoña. 10 minutos
180 grados. 180 graus. Algo para arriba. Aí, Algo máis? xa está. Algo máis? Quero un galo. Mira, teño que usar ahora a neveira. Vale, Que estou eso ten que ir a neveira. Sí, a neveira. Estou facendo o gelé de licor café con café. Ala. E vamos a deixalo repousar E isto na todo nevera. entendo... A ver, o gelé que diste, que é unha palabra francesa, non? Se non Sí. me equivoco, é como unha especie de xelatina. É como unha especie Vai de ser como unha xelatina. especie de xelatina. Sí, exactamente. Vale, vale, vale. Así. Que guai. Para decorar o noso... E isto que o noso leva tiramisú. dous cafés, non Dous só? cafés, dous chupitos de licor café ou tres. ou tres. Ou tres. E 4 follas de licor café. 4 follas de xelatina. Que lleva... Señora, está ben, señora. Sí, señor. Está ben, vale, vale. Vemos que o tiramisú de Ríos non é apto para cativada, eh? No, non é, este non. Este non. No. Vamos á neveira con Begoña que quere meter isto aquí. A ver. Oh. Aí vai. A ver se Vale. és capaz de meterlo tú. Sí, home, non queima, non? No. Está. Ei, que casi o tiras. No. É isto, máis ou No, menos no. 2 horiñas. Mira, La temos tritomaxia. os dous cociñeiros nas cociñas porque, señoras e señores, hoxe cociñamos con café, sí, o veneradísimo café, que é en realidade a semente dunha árbore, a cafeíra, que pode chegar a medir ata 6 metros de altura. Segundo conta a lenda, as primeiras en probalo foron unhas cabras aló por Etiopía que asombraron ao pastor co seu animado comportamento. Supoño que diso ben a expresión de imos como a cabras, ou estamos tolos como cabras. Dende aquel primeiro momento, o café e as súas variedades fixéronse moi populares. E agora é unha industria millonaria. Despois do petróleo, é a mercancía máis comercializada e tamén a bebida máis consumida. Se falamos de cuncas, tomamos cada día sobre 2.000 millóns delas. Os que máis consomen son os finlandeses e nós estamos no posto 19 do ranking mundial. Curiosamente, encántanos tomalo fora da casa, agora que podemos, claro, porque hai 100 anos o café era un produto case de luxo. E por iso se tomaban nos exclusivos cafés. E, obviamente, algo que nos gusta tanto tamén dá lambetadas riquísimas. En eso andamos hoxe. Lembrade que todo o que facemos queda pendurado no @avoltascoprato. Tedes nos que seguir aí, nas nosas redes sociais. Vamos con Xulio Mato. Xulio. Pues mira. Xulio. Estou poñendo xa por fin a última capa. A última capa. Un aplauso, que é a última capa, un aplauso. Mira, Bravo. E agora, con a axuda dunha lengua, cerramos todo así Sí. contra os laterais. Recordamos a xente que levaba por baixo. Sí, mira, leva manteiga clarificada e as follas de pasta brisa, vale? Sí, a metade, máis ou menos. De pasta brisa, de masa filo, perdón. Da masa filo. Máis ou Vale. menos a metade. A metade. Por debaixo. Por dentro leva unha crema de froitos secos, leite, mel Froitos café, secos, leite, e café. mel e café. Vale, mira, entón agora estaría casi preparado para meter no forno. Entón, Sí. cun coitelo que este afiado, vamos a facer unhos cortes hasta abaixo para que nos axude a cociñar e para que despois nos queden as racións xa definidas. Como? Racións Para que nos axude a... a cociñar, a que cozan, vale. e para que nos queden as racións definidas, por qué? Porque as racións destos son pequenas porque é moi doce. E se non empalaga moito. E se non empalaga moito, porque Vale. ainda ahora vamos ver que vamos facer un xarope para botarlle por riba. Por se non era suficientemente doce. No, porque este hasta ahora non ten moito azucre. Xa, é verdade, é verdade. Solo ten o azucre do recheo. É verdade, é verdade. Este é super rico. E para acompañar... É bastante fácil de facer, É moi sinxelo, o que pasa que, bueno, é algo traballoso, pero, bueno, o que falamos máis dunha vez, para cociñar con nenos e así, a verdade que é Está moi guai, divertido. para os peques, ademais, esta sí que é apta para os pequenos. Esta é apta para os sí. pequenos, non como aquela. Non como a de verdade. O chupito é opcional. Aí está. Como a Rocío vou dar, Aí está, porque xa non é nena. Porque lle gusta. Eso é. Claro, porque lle gusta. Begoña, mira, deixaxe pasou? aberta a neveira, Eso fuches tú que non No, cerraches. no, eu marchei facer o meu traballo, ti deixaxe aberta a neveira, non pode ser. Bueno, entón, 190 graus, Vale? unhos 20 minutos. Cando vexamos que está dourado e xa medrou, retiramos. Creo que necesitas máis, é verdad? Un pouquiño. Un pouquiño. Pois mira, antes de que o metas no forno, vamos facer a pregunta de concurso. Queres facela? Sí. Veña, dalle. Quen cociña hoxe un pastel con café e froitos secos? Eu, Xulio Mato. Quen cociña hoxe un pastel con café e froitos secos? Eu, Xulio Mato. Eu non fago así, mona? Bueno, vamos para Outro día sin chapa. Sería máis así. Eu, Xulio Mato. Eu. Veña, ao forno. 190 graus. 20 minutos 20 aproximadamente. Vale. 664 483419, é que non o dixen. Chamade ao Voltas co Prato, 50 euros en xogo. A resposta é... Xulio Mato. Sí. Pois ya están chamando. É así, creo que chama, atención, Digna de Trives, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes, cañotas. Como estás? Ben, ben. Que tal Por foi a aquí fin de todo semana? ben.
Moi ben. Ben, Estupendo, mira, temos aí ese pastel de Xulio no forno cocéndose, e claro, a pregunta é ben sinxela, eu creo que podes levar os 50 euros para Tribes. Quen cociña hoxe un pastel con café e froitos secos? Xulio Matos. Digna que leva 50 viños para Tribes. Moi ben. Gracias. Graciñas. Oiches, Digna, Eu non fallo, Digna. ti que eres seguidora do programa, que o sabemos, cal crees que cociña mellor dos dous hoxe? Bueno, os dous cociñan moi ben, porque os biscoitos que está facendo Begoña, hai un abismo de compralos a faceles. Aí está. E o de Xulio ten unha elaboración maravillosa, ten que estar espectacular. Digna, móllate por un, ó, móllate por un. Hoxe vou por Xulio. Vai por Xulio. Toma. Gracias, Digna. Moi ben, Digna, pois vente cando queires por aquí, que xa sabes que eres moi ben recibida. Vale, Veña, muchas gracias. un bico. Muchas gracias. Chao, un bico, chao. Un bico, chao. Xulio, mandamoslle 50 euriños e ti vas coa seguinte ahora vou elaboración. facer un xarope cun poquinho de auga, azúcar, e despois vou botar mel, auga de azahar Vale. e café. A mecánica inicial é como cando fas o caramelo, non? Como siempre, un poquinho de Exactamente igual, auga, vale. e dámoslle caña aí para que se nos faga. Mel, auga de azahar. Agua de azahar, que pode ser, eu elegín este aromatizante porque vai moi ben os froitos secos, pero pode ser o que queiramos, un pouco de vainilla, un pouco de licor café, como falábamos con Rocío. En galego é azar. Azahar. Bueno, pero Como a sorte. A que necesitas ti hoxe para gañar? non é hora para... Non se pode falar a hora de xuego. Deixo... Eu vou dicir azahar, hoxe. Vale, hoxe. di como queiras. Non, pero se é azahar, Si, é azar. E que máis? E o outro que botabas que era? café. Café, así. Café xa moi E vou ir lindo, non? picando xa os froitos secos para decorar ao final. Isto é simplemente para adornar, Para tanto adornar o e xarope... ter un toque crujiente de froito seco. Tanto o xarope como os froitos secos que está o xarope preparando. é para mollar a tarta. Vale. E isto é para adornar. Para adornar, perfecto. Eso é. Vale, pues mientras tanto vamos con Begoña, a ver que nos conta. Anda aí, creo que anda a voltas con algo, pero non sei con que é. Co prato, Que faz, muller? Pois estou facendo a crema de tiramisú. Crema de tiramisú. 3 xemas e 250 gramos de azúcar moído. 3 xemas, 250 gramos de azúcar moído. Atención. Sí, e necesito que me sone o galo, que xa teño os bizcoitos. O sea, ti o tempo como ti queires, non? Sí. O tempo como a ti che dé a gana. Eu fago maxia da tele, cañates. Veña, vamos pola maxia televisiva de Begoña. Veña, Begoña, vente aquí. Aí vai, abre. Ala, mira que chulos quedan. Mira, Ala, xa aumentaron. Mira que que bonitas. chulos. Mira que Mira. bonitos, como recenden, a ver. Fácil, sinxelo. Mira que rancheira. E Esto- caseira, xa non tardar nada. Isto ten que estar moitísimo máis rico que os comprados. Home, Non. todo feito na Bellotas. casa está sempre máis rico. Que, ó? ou non, Pa, nome, ten que estar, ou non? Claro, como comprou a masa. Está todo fastidiado, non comprou a masa. E agora que andas facendo Mira, a crema? 3 xemas. Sí. Uns 250, 300 gramos de azúcar moído, depende do que nos guste. Agora vamos a botar 500 gramos de mascarpone. Enterra mascarpone, que está boísimo aí. Veña. Home. Mascarpone para dentro. E tes, eso é licor café? No, era o que lle faltaba tamén. Eso é café. Un pouco de vainilla. Ah, no. vainilla. Ah. Un pouquiño de esencia de vainilla. sí. E isto vai levar unha cousa Oh, diferente. cheira moitísimo a vainilla, que guai. Cheira a vainilla. Sí. Está rico. E ahora Vale. isto, mira, vamos a montar. Pero ahora vamos a sacar a esencia a unha mandarina. Tamén. Vamos a usar unha mandarina. Mira, limpiamos ben a pel En- e vamos a sacarlle as cápsulas da mandarina. Non vamos a usar a pel. Vamos a usar, ves como desprende a cápsula? Espera, É a esencia. Isto temos que mostrar na casa. ves? Mira. No, que se vexe, É a muller. esencia. Pero, Mira. déxeme enseñalo, rasca, home. Rasca aí. Aí está, ahora déxeme enseñalo. Son Déxeme o capsuliñas. coitelo. Fixadevos as capsuliñas, a ver se ven, que non sei se Son se as verán. capsuliñas que salen. Estos son as capsuliñas, eso que vedes aí son as capsuliñas que saen da mandarina, non? Sí. Que pasada. Estes Súper coitelos rico. que viñan nas vajillas das que che regalaban nas bodas. Sí, sí. É pa único que valen. Porque cortar non cortan. Mirade, quedan 4 minutos de programa. Vale, pois Está vamos allá. fastidiada, tens que dar moita caña. Teño que darlle Isto moita todo caña. para o tiramisú de Ríos, que está facendo Begoña. Vamos falar co público do Voltas co Prato, con Rocío, que anda por aí. Ai. Hola, que tal? Un aplauso para vos, gracias por vir, por estar aquí con nosco. Gracias. Vamos falar con Rocío de Monfero, que está aquí con nosco. Ai. Rocío. Que pasou, meu Nada, neno? que estou maior, ó. Vas vello, vas Damos cadrín, vello. suxionhos, dame todo. Normal, cando chegas aos meus anos non che digo nada, non che digo nada. Que che parece que están facendo? Bárbaro.
Sí. Bárbaro. Aparte, hoxe, como é o programa 666... Bueno, eso foi o que anda eu, non sei o 176. 176? Flipas, Buah, Non está nada xa, mal, Non está nada mal. Vamos camiño dos 200, Buah, polo flipas, Eso é increíble, increíble. Madre mía. E ti con cal quedarías as dúas? Sin probar, sin probar. Sin probar, pois quedaría ca de... Xulio. Xulio, Ui, todo o mundo tira por Xulio hoxe, Sí, Teña aquí el chupito, Xulio, ese chupito, esa botella queda para min, Para min é para ti. Para os dous. Creo que teño que marchar xunto a Xulio que me reclama. Que che reclama, é máis ove... É a huella, aí está. Un aplauso para a nosa convidada de hoxe. Veña, un aplauso. Vamos con Xulio. Bueno. Quero ver ese pastel que apunta a gañador, segundo están dicindo. Apunta a gañador. Pues mira, pai. Imos ver. Hola. Mira, pai, como medrou. Hola. Ten que quedar así doradiño, non demasiado tostado. Mima. E aquí teño o xarope que fixen, vale? Recordamos a xente que isto leva por dentro unha mestura de Unha mestura froitos de froitos secos, un pouco de leite, mel. un poquinho de mel. Vale, e ahora vamos a ir pintando con cuidado. Guau, espectacular, Xulio? Diche, cañetas, isto é un espectáculo, Isto é o plato gañador, Do programa 176. Do programa 176. Sempre os árabes cociñaron mellor os postres que os italianos. Vale, moi ben, moi ben. Isto que temos aquí picadiño, por riba. Un poquinho por riba. Paca. Bueno, increíble. Vamos levantar a nosa convidada Rocío de Monfero, por favor, ven con nós, dámoslle un aplauso e vamos ver o de Begoña. Vente. A ver, mira. Oi, esta é outra cousa, Mira. Ahora aquí, mira, son orejillas caseiras, están molladas nun pouquiño do licor café, cun pouquiño de café. Ajá. E ahora vamos a decoralo, para rematar cun pouquiño de cacao. Que bonito. Se suele. Mira, sí, señor, vamos repartir cartos ahora que estás aquí. Vamos decir á xente que chame, porque hai 50 euros en xogo. Como se chama a lambetada que preparou hoxe Begoña? Tiramisú. Como? Tiramisú. Estás segura? Segurísimo. É un que? Tiramisú. 664-483419, o teléfono da Voltas co Prato, chamade e levade 50 euros. Fixadevos que espectáculo acaba de facer Begoña Vázquez. Chegou o momento de probar. Vente comigo. Vamos aló. Ponte aquí. Veña. Ponte aquí. Ai. A nosa convidada de Monfero, da terra do grelo, pero hoxe quere probar cousas con café. Sí. É así, en vez de grelo, cousas con café. Aí vai o chupito. Pois mira, aí tes o chupitiño que yo trouxo, Ai, e aí está a preparación de Xulio. Vaina probando, por favor. Vaina probando, vamos repartir cartos mentras tanto. Eu vou botar un pouquiño de... Vale, tío, que entenda. Carmen Doleiros, que tal? Boa tarde. Ai, mi má. Hola, Como estás? muy bien dos. Carmen, por 50 euros, como se chama a lambetada que preparou hoxe Begoña? Tiramisú. 50 euros que marchan para Oleiros, moi ben. Muchas gracias. Grazas por chamar, un bico enorme. Igual. Chao. Bueno, sabes que vas levar unha chapa do programa, non? Tens que probar o outro. É así. O de Begoña gustoulle. O de Begoña gustoulle. Dade máis maus, veña. Ti que faz? Que sigues facendo? No, rematando. É que non me gusta deixar as cousas a medias. Ti proba que hai que probar ese, que hai que darlle paso aos da hora galega. Boa, pois veña, vamos alá. Va. Rocío de Monfero, que está probando a segunda elaboración, a de Begoña. Ese tiramisú de Ríos. Espera, vouche facer a pregunta. Está difícil. Rocío de Monfero está dando saltos de alegría probando as elaboracións con café. Quen gaña o a Voltas co Prato deste luns? Xulio Mato! Moi ben, con ese pastel árabe. Está contento, Xulio. Señoras, señores, isto é así, a vida é así, e hoxe volveu gañar Xulio. Vémonos mañá máis receitas no Voltas co Prato, queden agora coa Hora Galega. Chao, ata mañá.